Grazas por vir, padre. Tiña que ir. Venga, acabemos unha vez. Se va el Caimán, se va para Barranquilla. Amén, chao. No pasa nada. Grazas, moitas grazas por vir. Vostede xa sabe que mamá marcha. Pois que poña unha chaquetiña que refresca. No, digo que vai morrer. Morrerá. Pero de fame non creo, Que non comas cocho, que é malísimo pa saúde. O que mal pasa é morrer. Deixa a túa nai, non ves que xa lle está apartando a graxa? Non, estou apartando a carne, a jarasa como a. Non lle botaría sal? A que? A carne? Sí. No, boteille sal a agua, porque non hai cara traje. Aí está. ¡Eh! ¡19 de máxima, con agua con sal. Bueno, e o pan nin para mollar. O pan non lo toco. Para iso teño aquí o brazo de gitano, para acompañar. Pois... Se me perdoades, é un macho que teño que marchar porque teño que dar unha dobre extrema unción. Unha dobre extrema unción, pero iso existe. Sí, chámase matrimonio. Bueno, mamá, xa estás extrema untada, así que cando mellor che veña... Manuel! Ui, Bueno, chegou unha hora. que pasa, que tes que ir ao baño? Tes que ir ao baño? No, xa botei por riba. Bueno. Que dijo que xa parece que xa empeza a ver a luz? Non, mamá, iso non. Agárdame ata as 12 que entre o horario valle. Este é o meu final, Manoliño, la voz. Bueno, mamá, pensa que pronto vas a estar reunida con papá. Tía Márgamo día. Tía Márgamo, aquí vamos ben. Por cierto, onde vai teu irmán? O teu fillo Toni, mamá, non cho quería dicir, pero, bueno, morreu. Como que morreu? Toni, o meu irmán, pois morreu, agora son fillo único, pro bo e pro malo, é o que hai. No rompas más, mi pobre corazón, te estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más, mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. ¡Vámonos ahora! ¡Venga, Juan Pablo! ¡Venga! ¡Vamos ya otra vez! Bueno, Como estás? ¡caraño, mamá! ¡Estás borrando! Pero, estás poniendo tibia. ¿Qué tal? Dache pena verme, Toni. Dame moita pena verte así, mamá, porque pensei que estabas morrendo, Quen che dixo eso? Eh? Por que dices eso? Pois que o teu fillo Manuel, que me manda un WhatsApp que pon. Digo yo, ¿qué tal está mamá? E contéstame él, este pollo ya está frito. Eso deixa menos a imaginación que Pedroche en fin de ano. No rompas más. Pobre corazón. Bueno, Toni, Estamos ganando siempre, non era para que non te molestases en vir xa. Ah, no. E tú parece normal, tua nai está morrendo, tua nai é vístela de pilipampín para morrer. Te parece normal a ti? No. Te parece normal a ti? Te parece normal?
Que vayas na caixa así, mamá. Pero que vau poñer, Toni, que vau poñer? Joder, pa morrer un chándal, vaite cómoda. No. Ah. Xa. Bueno, Xa viviche incómoda toda a vida, polo menos vaite cómoda pa morrer. bueno, mamá, Mamá, que guapa vas. Tens que entender que Toni puxo toda a túa roupa no Wallapop. Toda. Bueno, fillo, gracias por acompañarme neste momento, de verdad. Había que estar, mamá. Vos que pensades que haberá despois da morte? Pa ti non sei, pero pa nós, xa te digo ahora mismo, papeleo. Eso xa te digo eu. Papeleo a tope. Se tuveras nada máis que pa 5 minutos coller as escrituras das fincas e ordenárnoslas e ir con nós ali un momentinho a ver onde están os marcos, agradecíamos de verdade. Toni, Que pasou? escoita, Toni. Dime, mamá. Toni, Vou, xa vou, mamá. escoítame, Estou Toni. aquí, mamá. Toni, Estou aquí, mamá. escoítame. Que queres, mamá? Toni, Que pasa? Toni. Que? Que pasou? Toni, estásme quitando o anillo, Toni. Ven para acá. Tranquilo. Mamá, é que non quero que vayas con joyas para pa diante. Este xa chojardo eu. Ese leva diamante, xa verás a saída. Sí, xa. Quero que leves tranjallada para arriba, non vai ser que pites no control. Eu quero que se me enterre con todas as miñas joyas como os faraóns. Ala, e veña, peso pa caixa. Como se nota que tiro non vas levar. É lo que vai levar a caixa vos os dous. Eu non podo, non. Eu aos enterros non me gusta ir. Mamá, de verdad, eu iba che de Miramós, pero puñome moi triste nos enterros. Non podo ir. Na caixa, vamos te levar en silla de rodas? No, para que te vexa a xente. Vamos te levar de tri. Bomba. Claro. No. Manuel. A ver, pensamos niso ou nun chimpín. Xa estou entendendo o que está pasando aquí. Vos o que queredes é falar da herencia. Bueno, a ver, se queres falamos do de Ronald Koeman, pero en principio eu creo que o da herdanza é un tema para tocar ahora mismo. A ver, que se non xa haberá tempo. Sí, pero millora as cousas No, agora. vámonos a falar ahora mismo. Ahora mismo vamos a falar, porque aparte xa teño todo pensado. Bien, ya viene. Pois, queridos fillos meus, eu quero deixarlle toda a miña herencia Vai caer o gordo, vai o gordo. ao repartidor do Gadis. ¿Cómo estamos? Estamos, que xa é! Quen é? Que mamá, quen é este? Perdón, Quen? perdón. Quen sodes vos? Porque eu nunca vos vira por aquí, e iso xa fala moito por si mesmo. Pero a ver, mamá, este é da familia. Coma se fora, Coma se fora, que me trae todas as semanas a compra aquí a casa. Mamá, que traeche a comprar o seu traballo, joder, que é o repartidor. E métema toda dentro. Iso tamén o facía papá, nunca lle deches un euro. Outra maneira. Vamos a ver, dá igual, mamá, dá igual que lle queires deixar todo do gato. Dá igual, porque a nós tes que deixarnos a lexítima. Existe a lexítima. A lexítima. Será o único lexítimo que habería por aquí. Que está a insinuar vostede, señor que viu antes de cura? Aí está. Que fixo usted no mismo sketch facendo dous personajes e Paco Lodeiro na casa.
Se me pagaran por facer unha máis, non facía dous. Que non vai levar nada de miña nai. Por que vai levar usted? Pero vamos a ver, vos vístimos, Non vos parecedes moito, E os repartidores sabemos moito. A xente é moi amiga de falar. Vale, vamos a ver. Vamos, non vamos a poñer nervioso, porque se non poñemos nervioso, vamos a resolver isto como personas civilizadas, vale? Pareceme correcto. Vamos a recibir con calma. Moi ben. Dime onde que é esa primeira hostia, porque da segunda vouche reventar a cabeza. Asúnxo. É que vos sodes moi espabilados, Pero que mirou por esta señora durante o confinamento? Quen estivo aí? O pé do canón? Quen? Os repartidores, as peixeiras, os repoñedores e as caixeiras do Gadis, Sí, señor. Ou vos vistes algunha vez pechadas as portas do Gadis? Nunca! Eu fixen todo o posible porque a vosa nai non lle faltara de nada. E cando digo de nada, é de nada. Mamá no. Mamá no. Mamá sí. Mamá, sí. Pero, Mamá, sí. mamá, pero como correpartidor, dime que foi só unha vez. Eu diría chupar igual vou ao inferno. Eu alégrome moito que lle fazades publicidade a Gadis. Agora, depois as vellas ven isto e deixan a herencia toda ao repartidor. O sea que tede moito cuidado. Mamá, isto non esperaba de ti. Tes aquí os teus fillos, nun baño de lágrimas ahora mismo. Mamá, por favor, se te conocemos casi desde que nacimos. Que nos cambiamos os cueiros un ao outro por non molestarte a ti. Que nos deches de mamar. Mamá É verdad, déchenos de mamar. E a él no. A mí sí, mamá sí. E digo unha cousa, mamá, os fillos hai que telos para darlles todo o que teñas, porque se non... Non nos teñas. No, tenos, pero dallos cartos. É dicir, Algo lle pasou a mamá. morreu en play. Creo que morreu. Agora si, ai, morreu. Ai! Toni. O millor a actriz que había dentro que non se acordou que tiña que morrer. Pode pasar. Pero mira, igual cando morrera. O caso que por min xa quedamos así, entón, non? Anda. Digo unha cousa, chaval. Ti non vas ver un peso de nosa nai, vale? Que cho digo ahora mismo. Antes verás a Pili Pampín de cabeza de cartel do Resurrection Fest que veixes un peso de miña nai. Vale. Xogas algo aquí sí. Papá dice no. Papá dice sí. Papá dice no. Di que sí. ¡No! ¡América! Acabouse esta trancallada toda. A miña herencia non lle vai a quedar nin a vos, nin a outro. Eso, digo outro. Nin a outro. Vaille quedar a outro. Hai outra ainda. Mi má. O Mamá, fillo... había que poñer un pouco de televisión de vez en cando. Que pasou? Xa vio o apagón daquela. O fillo que tuven co repartidor. Mamá no. Mamá non. Mamá, sí. Comigo. Contigo, sí, contigo. Oh, carallo. Entón non eran gases.
ver, pero o chaval, quen é? Traballa de repartidor como su padre. Xa traballa? Esta juventud estaba toda a perder. Porque ahora críanse sós. Críanse solos. Ahora nada máis que poñerlle a serie del juego del calamar e van dereitiños, dereitiño. como varas. Juego del calamar e catecismo, rumba, guiaos perdidos, aí non falla. ¡Lucho! Papá, macho. Papá, macho, pasa de todo. Papá, macho, pasa de todo. Pasa de todo. A verdade, vou dicir unha cousa. A verdade que sí que se parece bastante a usted, Parecer pareces, Igual que Kiko Fran Rivera. Papá, macho. Papá, macho. Solo me falta que veña de Tonecho Kiko Matamoros, ¿no?